desde a edade media do siglo XIII, XIV, pois a muller xogaba. Bueno, pois por que nós non podemos ter aquí tamén un deporte entre comillas, pero que sí que podía ser importante si seguimos ese proceso coas cabezas pensantes que temos ahora mismo. De verdad que eu o primer día felicitei, pero agora eu creo que triplico as louvanzas hacia vos, porque estades facendo un traballo fantástico. Responde moi cedo, con resaca matinal, arroxando con lozanitos ou con César Vidal. Moita man esquerda eu agarro os palas, e coa man dereita racho con eses paspans. Somos 5 conferencias xogando ahora mismo. Cada conferencia ten 4, 5, 6 equipos de un mínimo de 4 palanadores. Van competindo e sacando puntos tanto para individual como por equipo. E despois os campeóns de cada zona, de cada conferencia, xúntanse en maio, o 29 de maio en Conxo, para xogar as finales. O campeonato, que é o campeonato individual masculino, individual femenino, o campeonato de equipos e o campeonato de varados. Algún día teremos un bombo electrónico, grandes salas... Acabaremos xogando na Champions League da Villarda. Os fines de semana, cando non temos nos outros partidos na nosa conferencia, desplazámonos a outras, para saber, para gozar un pouco do ambiente e xogar con toda esta xente que dá gusto. A asociación creo que se chama Lucerna, ¿no?, de aquí. Decidiron os rapaces de Cerceda que queren interesarse no mundillo este da billarda. Bueno, veño de Ribadeo, somos do equipo de son dos billarderos musicais. O que pasa é que vimos sempre 5 ou 6 compañeiros de alá, vimos como nome de roteiros. Das 50 persoas se trasladan, se fan grupos, unhos grupos, neste caso creo que van a ser como 5 grupos ou así, de unhas 6 persoas cada un ou así. Os primeiros gañadores dese grupo pasan directamente a 16avos de final e aí se vai facendo unha escala hasta chegar ao campeón. Sorprendidos da cantidade de xente que hai, bueno, moi ben. Son 5 as conferencias que hai. Hoxe estamos na conferencia en Cerceda, que pertenece á conferencia noroeste, co epicentro na Coruña. Primeira vez que conocín a Isaac, pois abrimos os brazos para o tema da billarda. Non, unha cousa é facer un partido ano, vou facer unha liga. Como fixemos, David? Como activamos? Nós consideramos que o importante era darlle continuidade, porque foi, creo que en 2006, o primeiro ano que houve o Estado, o 2007. 2006 e 2007 o segundo, e despois a liga. Despois de esos 3 anos, a velo hoxe, xa hai máis organización, hai máis participación, sobre todo o que vin eu esta mañán é o ambiente femenino. Non só é a billarda, non só é o deporte, a música e moitas outras cousas. A música é estando no eixo central, eu creo, porque sempre houve moita relación. E por outra parte, o tema da música e do recopilatorio vai ser moi importante con moitos grupos que empezan, que aparezan aí, ao lado de Cenzar, ao lado de Ruxe Ruxe,
e ao lado outros grupos xa coñecidos por todos, pois tamén é interesante esa difusión que van ter moita xente a partir da billarda. Queríamos sacalo coincidindo co Pregón Nacional, que é o 29 de maio. Vamos a intentalo. Resaca matinal, arroxando con lozanitos ou con César Vidal. Moita man esquerda eu agarro os palas e coa man dereita racho con eses paspans. E día de billarda nuestra radio na Carballeira. Nos empezamos aí, bueno, a finais dos 90, basicamente a principios do 2000, unha xente aí na Mariña de Lugo. A billarda tampouco non buscaba unha esencia única especificamente deportiva, senón que buscábamos unha entidade cultural e unha abranguer moitos máis campos que única exclusivamente o deportivo. Entrou. Muy difícil porque había mucha gente fuerte, muito personal muy fuerte y yo salí como número 1 y estoy muy contento, muy contento. Bastante reñida, eses golpes aí no final que non lle dábamos. Segundo clasificado do primeiro aberto de billarda de Cerceda, Iván dos Bateas. Guille, primeiro clasificado do primeiro aberto de Cerceda. Día de billarda nuestra radio na Carballeira. É día de billarda na cidade Naira, unha palleira. Xa chegan os xogadores, ondean as bandeiras.